A falta de toxina permite aos bateiros da ría de Almuros e Noia traballar con normalidade. Polo momento, o tamaño do mexillón está a ser máis grande que no pasado ano. Un dos sectores do mar máis potentes en Galicia é o mexilloeiro. Nos últimos anos non se están a rexistrar boas campañas e a calidade viuse tamén afectada. O pasado exercicio parecía que a situación comezaba a mellorar, pero finalmente as cifras non se mantiveron. Agora os profesionais poden traballar con normalidade grazas á falta de toxina. Pero agora está todo aberto, Ahora mismo sí, estuveron parados aí uns días aí atrás, pero bueno, a toxina toca madera, pero estes anos temos que dar gracias que non nos está afectando moito, porque o ano pasado prácticamente non tuvemos toxina, este ano de momento tampouco, iso non significa que ao mellor dentro de unha semana ou dúas que entre toxina esteamos un mes parados, ou un mes ou dous ou tres, pero bueno, en principio, de momento vamos tirando. Os profesionais están a nutrir o mercado de mexillón e a meiran de parte do produto estas a comercializar para fresco. Mas agora no verán, o fresco é cando máis tira. Agora máis nas navidades é cando máis tira. Se non se aproveita o verán, despois non hai prácticamente tirón para fresco. E polo momento a campaña do verán comezou con datos positivos. Claro, viven deso. Canto mellor campaña sea, mellor para todos. Teñen empleados e teñen de todo. Entonces, evidentemente, se a campaña é boa, os precios son bons, pois é bo para todo o mundo. Algo que contrasta co pasado ano, cando non había tanto mexillón de bo tamaño nas bateas. O ano pasado pasou prácticamente en todos os mariscos, na playa igual. O marisco no inverno pasado non medrou prácticamente nada. Prácticamente nada. E pois no verán sí, pero no inverno non. Pero este ano foi distinto xa. Xa o inverno foi millor para o marisco que o ano pasado, entón o marisco está mellor que o ano pasado. Agora só falta esperar a ver como se vai desenvolvendo a campaña estival e como evoluciona o recurso, tanto en tamaño como en calidade.